Asalto ao castelo. Personaxes: Don Bernal Yáñez de Moscoso e Castro, vizconde de Fisterra, da familia dos Moscosos de Altamira, acada o castelo de Vimianzo como posesión entre os anos 1425 e 1429 por doazón dos condes de Traba, estes últimos en pleno declive institucional. Don Bernal carece de personalidade alguna e vive atemorizado baixo a dominación de Doña Mariana, coa que foi obrigado a casar para afianzar alianzas entre familias nobres en auxe no norte de Castela e Galicia. Dentro do castelo, todos os seus moradores menosprezan a súa miserable sumisión. Sen embargo, entre os lugareños da vila soneirana, a percepción que se ten sobre el é que se trata dun ser endemoniado, carente de bondade e compaixón. Nada máis lonxe da realidade. O vizconde vive axeno aos problemas cos irmandiños e con outros señores feudais. Dotado dun alto coñecemento das artes musicais e a xastrería, refúxase entre os acordes do seu trovador favorito Venceslao, que é a súa vez o seu amante. Dona Mariana de Luna, vizcondesa de Fisterra. Os seus orixes non están moi claros, pero sospeítase que a súa familia era da nobreza media baixa que buscaba casar a súa única filla cun señor feudal importante e acaudalado. Dona Mariana é un ser sin sentimentos e movido pola cobiza do poder. A súa meta é acadar o status de condesa de Altamira, título que pelexa sen descanso para demostrar o seu merecemento aos nobres de Castela. Sabe que non pode contar co apoio do vizconde, máis atarefado en impresionar o seu amante, pero conta coa inestimable colaboración do clero, a través do frade honesto de Traba e Soesto, co que tamén mantén un idilio. Xuntos encabezaron a captura do arcebispo de Compostela Alonso II de Fonseca, que se atopa nas mazmorras do castelo. Ademais, non se apiada dos campesiños e veciños da vila que explota para beneficio da nobreza e enriquecemento do seu matrimonio. Sen embargo, últimamente anda moi preocupada polo auxe dun grupo de radicais irmandiños que se fan chamar Resistencia Irmandiña, que asaltan as carruaxes dos señores e asasinan as gardas do castelo e o exército. Por iso, desde fai pouco tempo, está levando a cabo un plan cruel para exterminar a todos os compoñentes deste grupo radical. Frade honesto de Traba e Soesto. O frade é un escuro e sinistro individuo cargado de prexuizos e aspiracións. Segundo alicerce fundamental dos cruéis complós da vizcondesa, despreza os irmandiños que os considera animais e rouballes as súas posesións no nome do divino. Namorado de Dona Mariana e coa ambición de ser a autoridade máis importante do clero no norte de Galicia, captura o arcebispo. Por suposto, o crecemento da resistencia irmandiña non lle preocupa demasiado. Non cree que un grupo de animais podan pôr en risco o poder feudal. Por iso non comprende a campaña lanzada pola vizcondesa na busca e captura dos radicais, tendo entre mans algo máis importante como é a vida de Alonso II de Fonseca, aínda que acepta as ordes con total normalidade. Mariolaea Seoane Pereira, líder do grupo radical Resistencia Irmandiña e filla do carniceiro Osvaldo Seoane da Costa, dentro dos veciños o máis adiñeirado, e irmá do trovador Venceslao, caro que ten sentimentos contrapostos. Por un lado quérelle porque é o seu irmán e porque creceron xuntos, e por outro lado ódio porque foise ao castelo a traballar cos señores feudais sendo adolescente. Mariolaea é unha rapaza que se contaxiou da paixón dos intelectuais e sindicalistas campesiños polo desprezo e odio a toda imposición procedente do castelo e que se uniu moi moza ás filas dun grupo, por aquel entón minoritario, de radicais dispostos a sacrificar a súa vida por combater a tiranía dos nobres, que pouco a pouco ían encrudecendo as súas actuacións. Nun momento dado, e debido á falta de xefes cribles e válidos para comandar a xa chamada Resistencia Irmandiña, Mariolaea eríxese como a líder indiscutible que dará esperanza ao pobo. Venceslao Seoane Pereira, trovador máis talentoso do castelo, e o irmán maior de Mariolaea, que de adolescente fuxiu cara ao castelo atraído polo glamour da nobreza. Venceslao
aprendeu a tocar a guitarra de pequeno ca nai María Inés Pereira Muiños, cantautora romanceira, da que non se separaba en ningún momento, a non ser que estivese preto a súa irmá. Tamén aprendeu con moito prazer a coser a súa roupa e a deseñala. Cun don fora do común no movemento dos dedos, tecía e tocaba a guitarra como ninguén, e isto chegou pronto a oídos do vizconde, que o contratou de inmediato. No castelo pronto xurde o amor entre don Bernal e Venceslao, baixo a aceptación pero estrito control da malvada vizcondesa, e xuntos poñerán a proba os valores morais dos nobres coas súas constantes disputas amorosas e o seu pouco tacto á hora de disimular o seu romance. Sen embargo, Venceslao, cando as cousas se torzan coa captura da súa irmá e a non colaboración do seu amado vizconde, liderará a resistencia irmandiña e o resto do pobo para asaltar o castelo. Meiga Bolboreta. Chamada así pola tatuaxe na súa cara dunha bolboreta, a Meiga é a narradora desta historia, que viviu en persoa gracias á súa condición de inmortal. Ademais, participa activamente neste relato, porque será ela quen faga ver aos irmandiños que Venceslao é o novo líder da resistencia. A Meiga contará a historia con añoranza de tan grande episodio ocorrido e que xamais se volveu repetir algo semellante. Trama. Acto primeiro. A trampa. O frade honesto diríxese na súa carruaxe cara ao castelo en plena noite. Procede da vila Soneirán, de onde ven tras saquear a varias familias campesiñas. De súpeto, a medio camiño é asaltado por dous irmandiños, sendo un deles María Olaya, a líder da resistencia. Sen maiores problemas, María Olaya recupera as pertenzas dos seus veciños e ridiculiza a figura do frade. Sen embargo, no intento de fuxida, é capturada por un elevado número de gardas do castelo que agardaban agochados o momento de actuar e levar a cabo a sinistra trampa idealizada pola vizcondesa. Acto segundo. As súplicas. No castelo pronto chega a noticia da captura da líder da resistencia. Angustiado, Venceslao suplícalle o vizconde que libere, pois a súa vida corre perigo. Ante as negativas do seu amado, temeroso da súa dona, Venceslao decidirá liberala el mesmo e abandonar o castelo. Acto terceiro. A conspiración. Don Bernal, avergoñado da súa actitude e de non poder facer máis polo seu amado, decide enfrontarse a súa dona, exixíndolle a liberación da rapaza. Sen embargo, dona Mariana, coa axuda do frade honesto, conseguirá que o vizconde se desanime e desiste da súa postura, totalmente contraria aos intereses do castelo. Acto cuarto. A resistencia. Venceslao chega ao pobo e pide a colaboración de todos para liberar a súa irmá e de paso acabar co réxime feudal, mais a resposta que acada é de burla e indiferencia. Todos coñecen a Venceslao e saben que os traicionou. Antes de que a situación empeore e supoña un risco para a integridade do trovador, a Meiga intercede. A Meiga Bolboreta fai ver ao pobo que o trovador é o elixido para acabar cos vizcondes. Convencidos todos, inician ao camiño cara ao asalto do castelo. Acto quinto. O asalto. Estando rodeado o castelo por irmandiños e ante a ineficacia dos gardas e o vizconde por facelo retroceder e desistir, a vizcondesa executa a María Olaya diante de todos. Encolerizado, Venceslao enfróntase a vizcondesa nunha pelexa de espadas encarnizada, da que sae vencedor. Non contento con isto, tamén acaba coa vida do seu querido vizconde. Mortos os vizcondes, o ariete e os demais irmandiños tiran abaixo o castelo.